Bos días a todo o mundo. Moitas gracias por participar nesta nova actividade formativa do CEIDA, que, como seguramente sabedes, está vinculada ao convenio que recentemente asinamos entre o CEIDA e a Diputación da Coruña para traballar, entre outras cousas, na divulgación dos valores de algúns dos espacios naturais máis valiosos que temos na provincia da Coruña. Decidimos inicialmente traballar en tres ámbitos: o da Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, como un exemplo moi interesante de como se pode xestionar un territorio a favor da población e da conservación da súa riqueza patrimonial no máis amplo sentido, e despois os dous únicos parques naturales que temos na provincia da Coruña, o das Fragas do Eume e do complexo dunar e lagunar de Corrubedo. Onde dedicamos nestes lugares estamos ofertando aos centros educativos da súa área de influencia a posibilidade de facer actividades educativo-divulgativas nos centros, a posibilidade de facer visitas destes territorios para coñecelos in situ. Unido a esa oferta, decidimos que era moi interesante facer unha actividade formativa e divulgativa previa ou en paralelo, porque xa as actividades nos centros xa se están realizando e, de feito, en concreto, todo o mes de novembro está completo en canto ás demandas de centros escolares, pero en paralelo queríamos facer tamén divulgación desde aquí, desde a sede do CEIDA, que sirva tamén como formación para formadores e para todas as persoas interesadas na conservación da natureza, e facelo coa colaboración de expertos que sabemos a ciencia certa que coñecen moi ben os espacios dos que van a falar ou as temáticas sobre as que les propoñemos que falen. En este sentido, hoxe temos aquí dúas persoas que nos van a axudar a valorar moito mellor o espacio sobre o cual nos van a falar. A min dame a impresión de que moitas persoas coñecen Corrubedo. É posible que todas as persoas que estedes participando nesta xornada conozades Corrubedo. Nese caso, isto serviría para que a valoredes aínda máis, e no caso de que haixa persoas que aínda non estiveron en Corrubedo, estou convencido que despois desta xornada van a esperar o menos posible para poder disfrutar dese lugar. E quen vos vai explicar por que do interés desta área, temos a Xoán Fontaíña, que é biólogo e, ademais, originario do mesmo concello onde está o Parque Natural, e ten unha experiencia profesional inmensa en producir materiales formativos, divulgativos, dar formación, diseñar centros de interpretación. En concreto, ten traballado moi intensamente no que é o programa de uso público de Corrubedo. E Gustavo Ferreiro, ao igual que me acontece a min, que nací na diáspora, el tamén foi nado en Uruguai, pero xa comprobaredes inmediatamente que eso é perfectamente lógico co feito de ser galego. Experto en ornitoloxía desde que se enganchou gracias a Félix Rodríguez de la Fuente, pero que despois foi profundizando moito máis no mundo en concreto das aves, pero todo o que traballa sobre aves sabe a importancia dos espacios onde as aves teñen que criar, alimentarse, reproducirse, etc. E, por tanto, cando falamos de especies, estamos falando tamén dos espacios dos cales esas especies dependen. Entón, ele é o delegado da Sociedade Española de Ornitoloxía, SEO BirdLife International, é a maior organización ornitolóxica do mundo, e con un compromiso por divulgar, coñecer e protexer o mundo das aves, que
que todos coñecemos moi ben. De feito, a Sociedade Española de Ornitoloxía SEOverlife é membro do Comité Español da Unión Internacional para a Conservación da Natureza. Nós tamén somos membros como CEIDA e aí coincidimos periódicamente para intercambiar as nosas preocupacións e traballar conxuntamente en diferentes proxectos de conservación. Entonces, moitas gracias, Gustavo, por poder contar tamén contigo. E, sin máis, cedolle a palabra a Xoán Fontaíña, agradecéndolle tamén a súa participación nesta xornada formativa. Hola. Te escoitamos, Fonta. Vale, moi ben, pois nada, moitas gracias a Carlos e ao Ceida pola invitación. Bueno, pois quería facer non sei se ve agora a pantalla compartida. Todavía no. ¿No? Agora? Agora. Bueno, perfecto. Pois moi bons días a todos e todas. Vou facer unha pequena presentación sobre os valores naturais do Parque Natural do Complexo Dunar de Corrubedo e Lagoas de Carregal e Vixán. Vedes que, bueno, que subtitulei como que o pequeno é fermoso, porque, bueno, é o Parque Natural de Corrubedo, é un dos parques máis pequenos que temos dentro dos 6 presentes en Galicia, si exceptuamos, bueno, o Parque Natural do Monte Aloia, que tamén é algo máis pequeno, pero, bueno, o momento da declaración do Monte Aloia e o motivo da súa declaración non coincide exactamente coa proposta de conservación dos valores naturais, sino que tiña outra intención no seu momento. Dos outros 5, pois resulta que é o parque de menor dimensión. Pero eso non é óbice, non é bueno, non o parque atesoura numerosos ecosistemas, numerosos hábitats, moitos deles, ou casi todos, en un perfecto ou moi bo estado de conservación. Como vedes nesta diapositiva, o parque se declarou no ano 1992. Ademais de parque natural, ten outras figuras de protección. No 1993 foi declarado como sitio Ramsar, co nome de Complexo das Praias, Dunas e Lagoas de Corrubedo. Pasou a formar parte da Rede Natura no ano 2004, como CEPA e como LIC, con dúas, aínda que a superficie do parque está dentro dos dous espacios que teñen dimensións diferentes. No ano 2008 entra a formar parte do inventario galego de humidais protegidos e no 2014 se declara como zona de especial conservación o complexo húmido de Corrubedo, dentro da rede Natura 2000. Bueno, aquí vemos un mapa con as unidades ambientais que están presentes no parque. Hai, según o traballo realizado polo IBADER para o plan director da Rede Natura 2000, hai 25 hábitats, 25 unidades ambientais. A maior parte delas son litorais e costeiras, son unidades ambientais litorais e costeiras.
E iso despois se traduce en que o parque acolle 33 hábitats de interese comunitario. Deses 33 hábitats, 6 son considerados prioritarios para a conservación. Entonces vemos que é un espacio relativamente pequeno que ten unha gran diversidade de hábitats se o comparamos, por exemplo, con outros espacios protegidos como a Costa Ártabra ou a Costa da Morte, que son 10 ou 11 veces máis grandes que Corrubedo. Aquí vemos unha relación dos 6 hábitats que son considerados prioritarios e que están presentes no parque, ¿no? Sendo tanto as dunas costeiras fixas, as dunas grises, como as lasgoas costeiras, dous dos que máis superficie ocupan dentro do parque natural. Entón, pasamos a ver así un conxunto de diapositivas sobre algún destes valores que atesora Corrubedo. Bueno, como sabedes, Corrubedo ocupa un frente de praia que se estende casi 5 kilómetros, desde Punta Anguieira hasta a Praia da Ladeira, no suroeste da península do Barbanza, e algo que non vos dixen é que toda a superficie do parque está nun único concello, que é o concello de Ribeira. Bueno, nese cordón dunar se estende a zona de praia, donde se encontran donde hai, ademais, numerosos afloramentos de rochas que teñen un grande interés, sobre todo para a fauna mariña e para a avifauna. Dentro do parque encontramos a zona de praias de area, que, como vos dixen antes, chega casi aos 5 km de extensión, pero tamén aparecen praias de coidos, praias de pelouros, que teñen tamén unha gran importancia xeolóxica e para a biodiversidade, que se encontran sobre todo na parte sur do Parque Natural, onde tamén hai unha pequena zona de cantiles mariños pequenos, de baixa altura. Un dos valores máis significativos do parque son as dunas, a zona dunar. Dentro do Parque Natural de Corrubedo están presentes os 7 hábitats considerados de interese para a conservación, 7 hábitats dunares que a Directiva Hábitat ten en Galicia. Os 7 están presentes dentro do que é o Parque Natural de Corrubedo. Destacan especialmente as dunas grises, que ocupan casi o 25% do parque, e tamén un dos elementos máis significativos e máis recoñecidos é a duna móvil, ¿no? Que popularmente a xente da zona lle chama os Montes da Ferreira. A duna móvil, que é unha das dunas de maior dimensión do tercio norte peninsular, con 1 kilómetro aproximado de longitude, uns 250 metros de ancho e unha altura que ronda entre os 15 e os 16 metros de alto, ¿no? E que, como o seu nome indica, pois se vai avanzando en dirección noroeste a un ritmo aproximado de 3, 4, 5 centímetros por ano. Aquí vemos unha foto desta mesma zona de dunas, da zona da duna móvil, dos Montes da Ferreira, no ano 42.
1942. Outro destes hábitats de interese que ten o parque son as dúas lagoas litorais. Por un lado, ao norte se sitúa a lagoa de Carregal, que é a que vemos desta diapositiva, que ten comunicación permanente co mar a través do que lle chaman o río do Mar. E detrás desa lagoa e ao longo do río se estende unha marisma de grandes dimensións. Aquí vemos a desembocadura no río do Mar, que durante a marea baixa deixa unha extensa chaira intermareal que ten unha gran importancia ecolóxica e onde, bueno, se poden ver unha gran diversidade de limícolas e de lábidos. Ao sur do espacio sitúase a lagoa de Vixán. Esta é unha lagoa totalmente, a diferencia da lagoa de Carregal, é unha lagoa de auga doce, que se encontra rodeada, mentre que a lagoa de Carregal encontrase rodeada de vegetación de xuncos, salicornias. Esta lagoa de Carregal encontrase rodeada principalmente de canaveira. Esta non ten comunicación co mar, salvo na época de grandes temporais que o mar é capaz de romper a barreira litoral. Aquí vemos a outra perspectiva da lagoa de Vixán no parque. Os cursos fluviais, inda que son de pequeno tamaño, non son moi abundosos, pero sí que cumplen teñen unha gran importancia ecolóxica dentro do parque. Entonces, hai 4 ríos fundamentais, o sea, o río Sanxanás, o río de Amendo, o pequeno rego da cidade e o río Longo, que se estenden por todo ao longo da extensión do parque e que teñen unha grande importancia. Tamén aparecen pequenas charcas, algunhas delas produto da man do home, como esta charca de Olveira, que foi orixinada pola extracción de barro para as telleiras tradicionais que había na zona e que hoxe en día pois é un dos puntos onde se encontra unha das especies ameazadas do parque, que é o sapaconcho común. Ou outra como a charca dos outeiros rubios. Tamén é importante a presenza de mato en distintas zonas e de grandes penegos, que é outro deses hábitats de interese dentro do parque. Aínda que normalmente na zona costeira pois a presencia de bosques autóctonos é cada vez menor e cada vez se encontra máis reducida, dentro do parque se encontran algúns algúns pequenos retallos de bosque autóctono, de carballo, cerquiño e a veces con a aparición de grandes pés de sobreiras. O uso ao longo do tempo pois creou unha diversidade de paisaxes tradicionais, de usos tradicionais, que tamén influen nesa diversidade de paisaxes dentro de hábitats que ten o parque. Moita desta paisaxe tradicional, que aínda se conserva, mantén valados con sebes de pequenos árbores e arbustos como loureiros, pereiras, estripeiros, que cumplen tamén unha importante función ecolóxica dentro do espacio. Un dos usos tradicionais que hoxe en día moitos investigadores consideran que se debe manter en uso son os antigos pozos de aguar, que tamén son lugares para a presenza de auga dentro do parque. Eran pozos que se construían para
regar os campos de millo durante o verán. Hoxe en día están abandonados, pero os investigadores consideran que se deben manter, simplemente vallalos para evitar posibles accidentes, pero que pola importancia que teñen tanto para as poboacións de anfibios como de insectos, especialmente do odonato, se deberían conservar. E tamén, pois bueno, aparecen manchas forestais de piñeiro nas distintas puntos do parque, que se misturan con eses bosques tradicionais de carballos e cerquiños. En canto ás especies que atesoura o parque, cos datos que hai, os últimos datos que hai son que en torno de 38 das especies que se encontran incluídas dentro do catálogo galego de especies ameazadas están presentes dentro do parque. Nas augas mariñas é común a presencia tanto de arroaxes como de toniñas, ¿no? Dúas das especies de mamíferos mariños que están incluídas dentro do catálogo de especies ameazadas. Destaca Corrubedo, ¿no? Ao ser tamén zona de especial protección para as aves, ao incluirse como un humidal protegido precisamente polas poboacións de aves que atesouran, pola riqueza e diversidade de aves que ten o parque. No ano 2006, pois, estimarose que no parque hai en torno a máis de 200 especies de aves. A zona de praia e do canal e da chaira intermareal é especialmente interesante para os láridos, para as gaivotas, carráns e tamén para as vinícolas. 10 das especies de gaivotas que hai en Galicia se poden atopar, sobre todo na época de inverno, dentro no parque natural. As súas zonas de rochas costeiras pois é un lugar de descanso para outras das especies que se encontran no catálogo galego de especies ameazadas, como o vulnerable, que é o corvo mariño cristado. No parque non cría, pero cría nas proximidades, no Parque Nacional das Illas Atlánticas, que se encontra relativamente próximo ao parque. E o Corrubedo tamén é unha zona de invernada e de paso migratorio para unha gran diversidade de limícolas, no? Neste caso, pois, o ostraceiro ou a gavita, que tamén adoita verse con frecuencia na zona de praia e nas zonas de rochas que ten a praia, nos afloramentos rochosos que ten a praia. Desta especie, tamén incluída no catálogo galego de especies ameazadas, é a pillara das dunas, vos falará Gustavo a continuación, pero bueno, o parque un dos valores que podemos atopar dentro do parque, no? E que a protección, todas as figuras de protección que ten o espacio deberían ser suficientes, pois, polo menos, para asegurar a pervivencia desta especie dentro do espacio. Pero, bueno, despois supoño que Gustavo afondará máis nas problemáticas asociadas a ela. En canto ao conxunto da flora, dentro do parque catalogáronse máis de 1000 especies de flora diferentes, 200 delas están asociadas á zona dunar e dentro delas hai varias especies que se encontran en perigo, que se encontran no catálogo galego de especies ameazadas ou se encontran dentro do anexo 2 da directiva Hábitats. Son en total 9 especies. Aquí, bueno, destaco unha especie que hai certa
controversia entre de se sigue presente ou non dentro do parque, que é Iberodes litoralis, da especie galética, antes tamén coñecida como Falodes litoralis, que é unha especie que se encontra en perigo de extinción no catálogo galego de especies ameazadas. Tamén hai unha gran diversidade de endemismos propios do occidente atlántico, entre eles pois, o Iberis profundo. Asociado á zona de dunas aparece este anfibio que ten no Parque de Corrubedo, no Parque Natural de Corrubedo, un dos seus límites de distribución setentrionais. É unha especie de carácter meridional que encontra no parque un lugar, está tamén amenazada, é unha especie vulnerable, está no catálogo de especies ameazadas, é o sapo de esporóns, con poboacións moi pequenas e localizadas en Galicia, e que ten no Parque de Corrumedo o seu límite de distribución hacia o norte. No parque encontra un hábitat, é un sapo que se enterra durante o día, nos períodos de máis calor, na area, e as poboacións que hai no parque pois son relativamente abundosas, o cual tamén lle dá un valor especial. Tamén esta zona dunares é zona de invernada para limícolas, destacando Corrubedo por ser un dos lugares de Galicia, o lugar de Galicia, a localización de Galicia máis interesante para a pillara dourada común. Se encontra aí no parque, sobre todo na zona das dunas grises, un dos hábitats máis interesantes para pasar o inverno. E outro dos valores que ten o parque máis significativos é o alcaraván, esta especie de ave casi esteparia, que ten moi poucas localizacións de cría en Galicia. Corrubedo é a única localización de cría costeira que hai en todo Galicia para o alcaraván, e unhas poucas parellas desta especie se reproducen no parque, sendo tamén un dos valores máis significativos. Na zona das dunas aparecen moitas veces praderías húmedas e zonas de depresión con masas de auga. Entón, Corrubedo é un paraíso tamén para unhas plantas, para as orquídeas, acolle, ou poden verse dentro do parque, 11 especies de orquídeas das 14 presentes das 16 presentes na provincia da Coruña, e algunha delas encontrase no catálogo galego de especies ameazadas, como a Espirantis estivalis, que tamén se encontra dentro da Directiva Hábitats no anexo 4 como especie que se debe de protección estricta. E un dos puntos, xa vedes a escasa localización da especie en Galicia, e un dos puntos é tamén o Parque Natural de Corrubedo. Dentro tamén destas zonas dunidais destaca a presencia de libélulas e tabaliños do Demo. Hai 38 especies de odonatos identificadas dentro do parque. Algunhas delas, como a donceliña de Mercurio, encontrase no anexo 2 da Directiva Hábitats, ou a esmeralda de Curtis, que ademais está unha especie vulnerable dentro do catálogo galego de especies ameazadas. Ao igual que os anfibios, a pesar de ser un espacio onde o que dominan son as dunas e os cordóns dunares, é curioso que en Corrubedo encontramos, están presentes 13 das 14 especies de anfibios presentes en Galicia. Algunha delas, como a rá de San Antón, encontranse dentro do catálogo tamén de especies ameazadas como unha especie vulnerable.
Agora falamos un poquinho do sapoconcho europeo, o sapoconcho común, unha especie que parece ser que antiguamente había datos da súa presencia en Corrubedo, pero que desaparecera, e no 2004 se reintroduciron varios exemplares que procedían dunha graveira que iba a ser soterrada e se introduciron en Corrubedo. En principio, a idea era introducilos de forma temporal, pero no momento siguen ali presentes. E a poboación desde que se introduciu foi de sapoconcho común foi en aumento, e o punto onde se introduciu foi precisamente nunha desas charcas, na charca de Olveira, que procedía da extracción de barro para a construcción de telleiros. Entonces, esta é outra desas especies incluídas no catálogo galego que tamén está en perigo de extinción. A zona da lagoa de Vixán é un espacio onde abundan sobre todo as anátidas na invernada. É moi interesante na época de invernada e de paso para numerosas anátidas, destacando especialmente pois o pato cullerete, ou a cerceta, ou o ana de friso como especies máis abondosas no mesmo durante esta invernada. Tamén é un lugar onde é probable que críe tamén unha desas especies moi difícil de observar, que é a garza pequena. Probablemente a lagoa de Vixán acolla varias parellas reproductoras desta especie de ave, a garza pequena. A escriventa das Canaveiras, iberooccidental, un endemismo que temos en Galicia. Os datos actuais son malos. Parece ser que, mentras que no ano 2007 se encontraron a presencia e se reproducía a especie no espacio, hoxe en día os datos non parecen que non confirman que a especie se reproduza xa dentro do que é o parque natural. O que sí é unha zona, especialmente a lagoa de Vixán, é un dos lugares de invernada da especie. E como tal está dentro do plan de conservación e de recuperación da escriventa das Canaveiras. Entre os mamíferos destaca a presencia da lontra tanto nas lagoas como na zona de praia, unha especie que encontrase dentro do anexo 2 da Directiva Hábitats, que é relativamente fácil de observar dentro do parque. A zona de rochas e de matos e rochas é especialmente interesante para os hérpetos, especialmente para os reptiles, pois 8 das 14 especies presentes en Galicia están presentes no parque, incluindo, ademais, podemos incluir, ademais, 2 especies mariñas que de forma ocasional chegan ás nosas costas, como é a tartaruga mariña de coiro e a tartaruga mariña común, que de forma todos os anos poden aparecer exemplares divagantes na costa do parque. E tamén destaca pola presencia dentro dos réptiles a presencia de varios endemismos con boas poboacións dos mesmos, entre eles o lagarto das silveiras ou a lagarta galega, conservan boas poboacións dentro do parque natural. Ademais, o parque natural mestura especies de carácter septentrional
con especies de carácter máis mediterráneo. Bueno, tamén o parque estivo ocupado desde hai milleiros de anos e conserva algúns elementos culturais e patrimoniais arqueolóxicos de interese. Un deles pois, é o túmulo de Pipín, unha mámoa que se encontra, como vedes, no cordón dunar, cerca do cordón dunar. Ou tamén destaca a presencia dun antigo castro, o castro de Porto de Baixo, que se sitúa na parte sur do Parque Natural, que foi excavado hai anos e hoxe en día, pois, bueno, só ten visible a muralla exterior. Tamén outros usos que se conservaron durante tempo, pois foi os usos agrícolas e gandeiros. Destes, hoxe en día se conservan varios muiños tradicionais que aproveitaban pois a forza do río de Amendo, neste caso. E isto é un elemento patrimonial, cultural, que desapareceu. Eran as antiguas telleiras, que sobre todo na zona dos Campos de Olveira, na zona que hai diante das dunas, era un lugar de extracción de barro para cocer e facer tellas e ladrillos dentro destes fornos. Hoxe en día, pois, ningún deles se recuperou, incluso, bueno, foron eliminados, desaparecidos. Tamén foi unha zona onde se explotou, houve algunha explotación, varias explotacións mineiras, algunha delas como esta explotación que se fixo para wolframio a mediados do século pasado. Os usos agrícolas e gandeiros eran frecuentes no parque, pero, bueno, como consecuencia do abandono do rural, ademais, nunha zona costeira onde o pulo da actividade pesqueira en ribeira fixo que este abandono fose cada vez máis rápido, e hoxe en día as actividades agrícolas dentro do parque son cada vez máis reducidas, cada vez menos. Como moito aparecen algunhas plantacións de millo e hortas para consumo propio. Hasta aquí a parte un repaso moi rápido dos valores principais que atesoura o Parque Natural de Corrubedos. Como vedes, é pequeno, pero ten unha grande diversidade tanto de hábitats que ademais están bastante ben conservados e o que permite que haxa tamén unha gran diversidade de especies, moitas delas, como xa vedes, que se encontran ameazadas ou en perigo. Desde hai tempo, agora cambiando a outros aspectos, como é a dinamización do uso público, desde hai tempo, desde a miña labor profesional como socio da cooperativa CEN, vimos desenvolvendo distintas labores de uso público dentro do Parque Natural. Decir que, bueno, que nós non temos ninguna responsabilidade política nin técnica nas decisións de uso público que se fagan no parque, pero que sí participamos no deseño e no desenvolvemento de algunhas das accións que ali se fan. Entonces, empezo con unha cousa interesante, que é unha pequena historia de declaración do Parque Natural. Unha declaración que a mediados da década a finais da década dos 80, empeza a solicitarle pola propia sociedade civil, incluso polos propios veciños do parque, algo que hoxe en día posiblemente sería impensable en ningún outro lugar, pero en aquel momento pois houve unha serie de demanda
social para que o parque se declarase. Había xa unha demanda de un grupo de científicos que pedía a súa declaración no ano 86 como parque natural, pero, bueno, foi a consecuencia das manifestacións e das demandas da sociedade civil que se declarou no ano 1992. Bueno, un dos detonantes principais desta reclamación, desta protección, foi os graves impactos que causaba a extracción de area na zona dos campos de Olveira, onde salían diariamente trailers, camións de area con destino ás cidades galegas, incluso con destino a Madrid, ¿no? Era un constante trasego de camións cargados de area desde a zona das dunas, ¿no? Isto fixo que, aí vedes, que 1000 persoas no ano 86 se manifestaran para pedir a protección das dunas de Corrubedo e reclamar a súa declaración como parque natural, ¿no? Aquí vemos unha foto do xornal daquela manifestación na que se pediu a declaración das dunas como parque. Bueno, a parte da extracción de area se facían outras actividades, eran famosas as carreiras de cabalos que utilizaban a duna como gradas para poder ver as carreiras de cabalo na zona dos campos de Olveira. Bueno, isto era unha curiosidade, pero como vamos escasos de tempo, o podedes buscar en YouTube, que é o vídeo que no ano 90 gravou Estrella Galicia, que se gravou encima das dunas de Corrubedo, da propia duna. Algúnas das problemáticas que podemos ter hoxe en día no parque natural, ¿no? Fago un repaso rápido por elas. Por un lado, o tema de que é un parque pequeno, entonces non ten unha zona de amortiguación para posibles impactos que veñan do exterior. Outro dos impactos que aínda que ten o parque é a zona da canteira, que sigue tendo, pois vedes que a mitade das súas instalacións dentro da superficie do parque, aínda que nesas instalacións non se extrae, non se produce a actividade extractiva, pero sí que as instalacións permanecen dentro do interior do parque, ¿no? Na parte sur do espacio, aínda que está fora do que é a superficie do parque natural, sí que está dentro da zona do complexo húmido, da zona da Rede Natura. Hai un pequeno polígono industrial formado sobre todo por empresas dedicadas ao mundo do mariño, empresas de conservas, pero tamén onde se instalou recentemente a depuradora de augas residuais de Ribeira, ¿no? Por posibles impactos que iso poida ter no futuro sobre o parque. Outro dos impactos que ten o parque ou das presións que sofre é o urbanismo. O plan de ordenación dos recursos naturales e tamén a proposta de plan rector de uso e xestión non son moi estrictos na limitación de construccións dentro dos núcleos que están presentes no interior do parque. Entón, bueno, é unha das presións que pode ser máis problemáticas cara ao futuro. Outro dos impactos que é común a gran parte dos espacios naturais de Galicia é a presencia de especies invasoras e asociado ao uso público do parque, claro, cando se declara un parque, unha das consecuencias que ten é que vai ser fonte de atracción de visitantes.
En este caso, ademais, ten unha zona de praia que ten unha gran querencia nas poboacións próximas, incluso chegando hasta Santiago, entonces xenera tamén un dos problemas de uso público máis importantes que ten o espacio, especialmente no verán, ¿no? Estímase que en torno ao propio parque estima que en torno a 300.000 persoas visitan o espacio ao longo do ano. Maiormente esas visitas se producen no verán e maiormente esas visitas o uso que fan é o uso da praia, ¿no? Entonces, é un das presións máis grandes que neste momento pode ter o propio Parque Natural. Asociado a este uso, pois, outro dos que seguramente vos falará Gustavo, é a presencia de cans ceibos na praia. A zona da duna é unha das zonas máis conflictivas para a xestión do espacio, do uso público do espacio. Inicialmente, na súa declaración, se permitía pasar por encima da duna. Posteriormente se creou unha pasarela para atravesala de un extremo a outro no camiño da praia, pero ao final esa pasarela acabou retirándose porque a xente tampouco respetaba a mesma e era un problema de xestión. E hoxe en día o paso, o acceso por encima da duna está prohibido. Pero, bueno, eso non evita que siga pasando xente e que se sigan pasando as medidas de restricción. Unha das consecuencias desta medida de retirada da pasarela é que a poboación nidificante de Alcaraván, desde que está prohibido o paso a través da duna, aumentou nesta zona. O feito de que antes se pudera pasar por encima dela e que fose con pasarela ocasionaba que a xente se desplazara por encima da duna e despois, para baixar da duna, se tirase a rodos e por distintos sitios, creando unha rede de camiños imposible que o único que causaban era pisoteos sobre as plantas dunares e molestias para as poboacións de aves que había presentes en esa zona. Entón, desde que está en vigor esta medida, pois unha das consecuencias positivas pois foi que a poboación de Alcaraván, a poboación reproductora nesta zona aumentou. Bueno, outro dos problemas que causa este uso público é o tema do lixo que se xenera. Bueno, en canto aos equipamentos de uso público que posee o parque, por un lado está a Casa da Costa, que é o centro de recepción de visitantes. Tamén ao lado se encontra o CIELGA, o Centro de Interpretación do Ecosistema Litoral Galego, que é onde se encontra, que é o que está dotado dunha exposición sobre os valores do propio Parque Natural. Tamén outro dos equipamentos para uso público é o Observatorio de Aves que se encontra en Vixán, unha instalación que, bueno, desde o meu punto de vista está un pouco infrautilizada e que debía estar máis posta en valor. Este ano, aínda que vamos ver a continuación algúns datos de visitantes, este ano por fin se instalou unha caseta informativa nun dos puntos que máis visitantes recibe, que é a zona das dunas de Corrubedo, que só funciona durante o verano. Algúnas actividades que nós viñemos realizando durante estes anos vinculadas ao uso público do parque. Por un lado, diseñamos as rutas que hoxe en día, ao principio na década dos 90, 94, 96, diseñamos as rutas que hoxe en día ten o Parque Natural e despois foron modificadas despois da súa declaración como espacio dentro da Rede Natura, foron modificadas varias para evitar o tránsito das mesmas por hábitats de interese prioritario, ¿no? E tamén unha das cousas que se fixo, aparte do diseño, é dotalas de contido, non
facer unhas rutas polo parque de andar por andar, sino que teñan un contido vinculado cos valores que ten o parque e coa súa conservación. Participamos tamén no deseño do plan de uso público do proxecto de recuperación dos muiños de Amendo. Estes muiños estaban destruídos, arruinados, entonces, a través da Asociación de Propietarios do Parque Natural, se fixo un proxecto de restauración e posta en valor dos mesmos no que nós naquela época participáramos. Tamén vinculado a esta asociación se fixeron algunhas actividades de posta en valor do Parque Natural, de dar a coñecer outros espacios naturais, outros parques naturais fora da península, a través fora de Galicia, a través de experiencias positivas de desenvolvemento rural e desenvolvemento económica sostible coa conservación do espacio. Durante unha época importante se fixeron actividades de formación dirixidas á formación de persoas para que pudesen nun futuro chegar a traballar como guías dentro do parque natural. E un aspecto importante que hoxe en día penso que está queda un pouco esquecido é traballar coa poboación local, tanto escolar como non escolar. A través da non escolar, pois organizaban xornadas de formación sobre ornitoloxía, sobre cogumelos, sobre o mundo mariño, e coa poboación escolar local intentar que coñezan e que o parque natural fose un espacio máis de aprendizaxe, non para eles, de aprendizaxe e coñecemento. Con actividades de sensibilización, non? Como as plantacións e de observación de especies. É un aspecto que en moitos parques naturais en Galicia está pouco traballado, facer un programa, un traballo continuo con esta poboación local escolar. Como vos comentaba, o parque ten en torno a 330.000 visitantes anuais, según as cifras da propia Xunta, pero aquí vemos os datos de visitantes que pasaron polo centro de recepción, pola Casa da Costa. Vedes que non chega nin as 10.000 persoas ano. Entonces, desde que este ano se puxo en funcionamento a caseta dos Campos de Olveira, a caseta das Dunas, pois ali tamén o número de visitas é as mesmas que no centro de recepción da Casa da Costa. Entonces, vedes que para chegar a todo o público que visita anualmente o parque, ainda fai falta que o uso público sexa máis intenso, máis que se desenvolvan máis actividades de concienciación para chegar á maior cantidad de xente posible. Como vedes, en torno á mitade dos visitantes son particulares e a outra mitade vai en grupos organizados, a través de grupos organizados. A maior parte dos visitantes proceden de Galicia, sigue outras comunidades próximas, e tamén hai un importante número de visitantes que proceden do estranxeiro, que veñen a Corrobedo. Moita xente procedente de Francia, de Italia, de Holanda, cheganse ao parque durante, sobre todo, a época estival. Coas visitas non organizadas, os grupos de público xeral, as actividades que se fan, por un lado, é proporcionarlles información sobre información xenérica sobre o parque. Normalmente o que reclaman é información sobre unhas rutas para facer. Tamén hai unha exposición que poden visitar e de forma periódica e especialmente nas épocas de máis afluencia, que é o verán, se organizan rutas guiadas dirixidas ao público xeral, unha pola mañá e outra pola tarde, para que son actividades que suele ter bastante éxito.
Cos grupos escolares, pois habitualmente se lles fai unha presentación, se fai unha charla sobre, para poñelos en contextos e darlle a coñecer os principais valores do espacio, visitan a exposición interpretativa que hai no Cielga e se fai unha das partes fundamentais da visita é realizar unha ruta guiada para coñecer os valores do Parque Natural. Bueno, isto é unha enquisa. O tema para fomentar a participación, especialmente a través das redes, se plantexa de forma mensual un reto para que a xente interactúe, busque información e como agasallo normalmente se lle dá unha actividade, unha ruta guiada dentro do parque ou unhas guías informativas das que posee o parque. Non? E tamén outro aspecto importante que participamos na sinalización orientativa do parque, tanto sinalización informativa e interpretativa. Sempre intentando dar unha mensaxe positiva. É un parque que ten moitas limitacións ou bastantes limitacións para o uso público. Entonces, a hora de concepción da realización dos paneis sempre intentamos dar mensaxes positivas na medida de que por que se toman esas medidas de conservación, non? Porque a xente non pode levar os cans, porque non se poden abandonar os camiños, sempre intentando xustificar a medida e fuxindo un pouco de que está prohibido, non? Intentando convencelos de que as medidas teñen unha xustificación para a conservación do espacio. Bueno, tamén puxemos en valor esta exposición de artes de pesca que había no propio parque e algunha publicación, non? Como esta sobre as rutas do parque ou unidades didácticas dirixidas especialmente á secundaria sobre diversos aspectos que se poden traballar no parque natural polo profesorado. Non? Bueno, e con isto creo que remato a charla. Vale. Non sei se... Hola? Sí? Ben. Hola, Fonta. Hola. Rematei, non sei se hai algunha pregunta. Sí, temos unha pregunta de Cristina Pardo Carabias. Cristina, por favor. Hola, non sei se me escoitades. Sí. Sí, hola, Xoan. Hola, que tal? Hola, felicidades, bueno, parabéns pola túa charla. Bueno, un pouco poñer en valor todo ese traballo realizado durante todos estes anos, porque eu cando estaba na escola, nos primeiros cursos, alá en primaria, no ano 90 e tantos, fóramos de excursión, esa é a única vez que fun a Corrubedo, e aínda se podía subir polas dunas, e todos enganchados ali e correndo aí polas dunas. Non había nada disto, gústame, bueno, que xa este prohibido o seu paso, e todos estes centros de interpretación que naquel momento non había, o sea, era solo mirade as dunas, corremos aquí por elas, vemos a playa, e xa está. Pero, bueno, o sea, gústame eso. E despois a miña dúda iba encamiñada a que, claro, ensalzaches aí os valores culturais, co Castro, a Mámoa, falaches anteriormente duns penedos, e claro, gustaríame saber se hai petroglifos, porque, claro, como noutras partes da costa de Galicia, que independentemente se hai ou non castros, sí que os petroglifos pois os hai, digamos que eu, por exemplo, gustame ir velos, é unha, digamos, unha parte máis da cultura, non sei se os hai ou non. No, dentro do que a extensión do parque non hai, polo menos localizados, non hai petroglifos. O máis cercano encontrase na zona de Palmeira, que é o da Laxe a Pedra das Cabras, é o que está máis cercano ao parque, non? Pero dentro do que é
o parque non encontraron petroglifos dentro del. Vale. Bueno, do outro patrimonio que está cercano e na que non este no parque, pois é o Dolmen de Axeitos e o Castro da Cidade, que están relativamente cerca do que é o Parque Natural. Sí, o Dolmen de Axeitos se o visitara é bastante chamativo, pero quería saber, bueno, se no complexo, bueno, cerca do complexo dunar existían estes petroglifos. No. Vale, graciñas. Temos outra pregunta de Iria Suárez. Iria, por favor, si te podes conectar. Hola. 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 Que tal? Nada tamén pola presentación. Eu tiña unha pregunta relacionada coa xestión, porque entendo que a xestión do Parque Natural é por parte da Xunta de Galicia. Sí. Polo que vin, ten un plan de ordenación dos recursos naturais do 92, un plan reitor de uso e xestión que creo que é do 2018 e que está como aínda non está aprobado de todo. Claro. Sí, o plan rector de xestión ainda está a exposición pública. Ainda non está aprobado. Dice que, xa vedes, leva desde o 92 que levamos 30 anos casi sin plan rector de xestión. Entón, querías... Sí, dime. Claro, quería saber se todas estas actividades de uso público, todo este tipo de, pues, toda esta xestión, quen a fixo, se había algún plan, se había algún programa, se eran simplemente medidas que se iban facendo, pois, co paso do tempo pola masificación que recibía o espacio, pois medidas como a corto plazo, ou se había algún tipo de planificación. Sí, en principio, as actuacións estas de uso público se foron tomando según se vía que era necesaria a medida, ¿no? Entonces, non hai unha planificación exacta de actividades, o que sí, o parque ten un centro de interpretación, un centro de visitantes que necesitan dinamizar para que haxa actividades, entonces de forma periódica sacan un concurso onde nos presentamos diversas empresas para levar a xestión que consiste basicamente a xestión do servicio de visitas e a xestión do servicio de educación ambiental, que consiste en recibir os visitantes tanto en grupos organizados como non organizados para darles información ou facer actividades con eles. E despois as outras medidas, pois fiches que algunhas foron postas en funcionamento por unha asociación de veciños do parque, a Asociación de Propietarios se chamaba Asociación de Propietarios Afectados polo Parque Natural, que no momento, no ano 96, entre o ano 96 e 2000, foi unha asociación bastante activa e que conseguiu, entre outras cousas, pois recuperar o conxunto etnográfico dos muiños de Amendo. E despois as outras son actividades que plantexa a administración, a propia xunta, ¿no? Desde, en función das súas necesidades e as dotacións presupuestarias que vaya tendo. Pero, como tal, non existe unha planificación plurianual ou que se estenda no tempo das actividades de uso público. E, polo que estiven lendo no plan rector de uso e xestión, tampouco eso se inclúe como tal, ¿no? Se establece que hai que facer ese tipo de actividades, pero non hai unha planificación así a longo prazo do que se vai a facer. Gracias. No, claro, é que eu antes da charla busquei os instrumentos de planificación que tiña actualmente o parque e vin que estaba en proceso pois, este plan reitor de uso e xestión e busquei sobre uso público que tiña e, de feito, non encontrei, claro, non sabía se había parte ou así, pero ali no propio plan non encontrei como unha planificación das actuacións ou... Claro, sí, de feito, un dos problemas que tivo hasta hai pouco o Parque Natural de Corrubedo, hasta hai 2 anos, é que as rutas realmente non estaban señalizadas exactamente, estaban marcadas nun plano, pero non estaban señalizadas. Que pasa? Cal é a ventaxa de Corrubedo? Que é un parque pequeno. En Corrubedo nadie se perde, porque por un lado tes o mar e por outro tes os aparcamentos ou a estrada, ¿no? Entonces,
non xeneraba moitos problemas, pero, bueno, que xa era algo que se queixaban os visitantes, é dicir, que non había unha sinalización desas rutas, ¿no? Entonces, e sobre todo ten en conta que o perfil de usuario, o perfil de visitante que vas a ter é o perfil de turista típico coa súa familia que non ten coñecemento de mapas, non ten coñecemento de cartografía, entonces que necesita que estas rutas estén señalizadas para realizalas. Senón, pois, se él se considera perdido, entre comillas, considerando que, bueno, que un Currubedo é difícil perderse, ¿no? Pero, bueno. Despois, se queda tempo, gustaríame preguntar tamén cal é a percepción da población local respecto do Parque Natural. Se están contentos, se están enfadados e... No, a ver, a percepción en xeral é boa. Xa viches cando empecé o tema de dinamización que puxen esa manifestación a favor da declaración de Parque Natural. Bueno, pois esa percepción que no 86 había, sigue existindo. Hai a nivel xeral, é dicir, hai algo que sí causou conflicto, que foi a eliminación a prohibición de subir á duna. Eso foi un conflicto importante, incluso algún partido político levaba no seu programa electoral para as eleccións municipais que volverían a conseguir que se pudera subir á duna. Entonces, bueno, eso sí que foi unha fronte de conflicto e, de feito, en canto ao uso público, é un dos problemas que suele haber máis habitual, é dicir, que é habitual que vexa xente saltándose a limitación para subir á duna. Pero despois, en canto á poboación xeral de Ribeira, a percepción é positiva e salvo alguén que poida ter intereses urbanísticos na zona, para a maior parte da poboación a percepción é positiva. É dicir, o parque, en canto a medidas de limitación de uso para os propietarios, pois non foi moi estricto e eses usos acabaron desaparecendo polo propio paso do tempo. É dicir, o abandono do rural é unha realidade, especialmente en unha zona como Ribeira, onde a xente, pois, no mundo do mar, ten unha fonte de ingresos moito máis rápida e moito máis eficaz que na agricultura. Os usos agrícolas foron desaparecendo, entón aí xa non houve conflicto coa xestión no parque. E, de feito, unha das medidas que se propón, falando da recuperación da escriventa das canaveiras, e tamén se propón dentro do plan de retorno de uso e xestión, da proposta de plan de retorno de uso e xestión, é a recuperación de algúns usos tradicionais, como a sega dos prados, para aumentar a biodiversidade. Eses usos non se fan, pero non porque o parque o proíba, que sí que proíbe algunhas actuacións, pero ainda así a propia xente xa non o reclama, porque se abandonou ese tipo de usos, non? Entonces, salvo problemas urbanísticos ou algunha presión relacionada coas fábricas non hai unha demanda contra o parque, non? Mais ben é a favor, é positiva. Gracias. Nada. Moitas gracias, Xoán Fontaíña. Vale. Vamos a continuar ahora con Gustavo Ferreiro. Gustavo, cando queiras. Sí, bons días. Escoitasme ben? Hola? Sí, hola? Hola, te escoitamos, Gustavo. Vale. Se me ve? Sí. Vale, perfecto. Bueno, bons días a todos. Vou ir compartindo a pantalla. Bueno, antes de nada, antes de arrancar, agradecerle ao CEIDA pues, contar con nós e darnos a oportunidade de presentar o proxecto que estamos levando a cabo
en Corrubedo, bueno, en todo Barbanza e en outras zonas tamén de Galicia, como a Península dos Años en Pontevedra. Bueno, nós somos a Sociedade Española de Ornitoloxía e unha ONG científica e conservacionista que vamos traballando coas aves e cos ecosistemas que ocupan as aves, porque unha cousa sen a outra non ten moito sentido, pois desde o ano 1954, con a Comisión Ambiental máis antiga de España. Bueno, o noso proxecto o titulamos a conservación da pilla das dunas mediante educación ambiental e coñecemento. En este sentido, quixemos facer énfasis en esa parte que habitualmente se traballa menos non porque non se sepa da súa importancia, non? Seguramente porque as situacións se fan tarde e cando as necesidades son urxentes a traballar directamente coa especie, que en este caso tamén se fai. Eu vou falar dos dous aspectos, pero quixemos darle un pouco de impacto a esa parte da educación ambiental, non? A hora de involucrar a toda a sociedade na conservación das especies. Bueno, unha cousa que se me olvidaba e que non debe ocurrir. No noso proxecto temos unha financiación parcial, temos o 80% da financiación pola Deputación da Coruña, e hai que decirlo porque non moitos organismos apoian este tipo de iniciativas, por lo tanto, é bo decirlo, non? O outro 20% o ponemos de recursos. Gustavo, disculpa. Sí. Mira, se te escoita moi baixiño. Non sei se podes axustar o micro un pouco máis para que se te escoite mellor ou alzar un pouco a voz. Porque se escoita, pero se escoita moi baixo. Vale, vou tentar falar un pouquinho máis alto. Vale. Vale. Vou vos presentar primeiro a especie coa que traballamos, que vos irei dando ao longo de toda a presentación. Píllera das dunas é o seu nome en galego, Xorritejo patinegro o nome en castelán, Caraderos alexandrinos sería o seu nome científico. Vedes que é unha lunícola pequena que presenta dimorfismo sexual, tendes aí o macho máis a femia, a diferencia que se clara, o macho ten esas manchas negras na frente no colar, no semicolar que ten no pescozo, e esas rayiñas negras que lle unen o pico co ollo. En canto a tamaño son similares, aí non se diferencia. É unha especie que aniña no chan, vedes que o niño non é nada, é unha pequena depresión simplemente na area, con alguna pequena decoración que poden poñer alrededor, de alguna conchiña, algún pau, pero sin máis, non é nada, e confían simplemente no mimetismo dos ollos. O seu período reproductor é amplio, xa no mes de marzo incluso, en abril aparecen as primeiras postas e se pode estender hasta o mes de agosto perfectamente, pois que cos últimos polos voantóns polas praias todavía. Aí vedes uns poliños, pois con un día de idade, pois son, igual que os ovos, son moi miméticos, realmente ese é o seu sistema defensivo, non? Ante depredadores. Aquí tedes un xa con uns 10 días de idade, son aves pequenas, pero moi áxiles. Este ten uns 20 días de idade, xa estaba bastante formado, pero ainda non ten desarrolladas ben as plumas. E aquí xa ten un mes de idade, xa desarrollou as plumas de voo, xa dá voos e xa a partir de aquí empezar a independizarse dos seus progenitores. En este momento é fácil confundilos coas femias, esta sería a femia, este sería un juvenil, hasta a seguinte tempada non vamos a saber se os xóvenes son machos ou femias. Bueno, esta especie dentro da Sociedade Española de Ornitoloxía foi declarada ave do ano pasado, no 2019, digamos que esta declaración é simplemente unha alerta, unha chamada de atención debido aos seus problemas que acarrea, non? E sobre todo aos descensos poboacionais, que como vedes aí, en algunhas zonas de España caeu o 70%, e ao longo de todo o ano se aproveita para facer non só estudios, senón artículos e material divulgativo e sobre todo incidir nas administracións para
Vedes como está distribuído a nivel nacional, sobre todo unha especie que ocupa as costas mediterráneas, o Atlántico andaluz, sobre todo por aquí, e tamén se distribuye en algunhas lagoas salobres do interior da península. Tamén está presente nas Illas Baleares e Canarias, e o seu número pois, está estimado entre 5.000 e 6.000 parellas reproductoras en España. Gustavo, perdona, mira, son Carmen outra vez, e que nos dá moita pena porque es que hai veces que perdemos a voz e se te escoita moi baixo. A ver se podes achegar máis ao micrófono. Sí, vale. Vale, gracias, perdona, Nada, que se non se escoita é un problema, é verdade. Ben, no norte peninsular, que é o que nos toca a nos como está distribuído. Vedes que a distribución é moito máis pobre, moito máis escasa. De feito, en toda a cornisa cantábrica foi desaparecendo ao longo dos últimos anos. E en Galicia o temos representado únicamente en 25, 23 praias da nosa comunidade. Inda que pareza moito, 25 praias non é nada. Pensade que Galicia ten cerca de 900 praias, creo que, se non recordo mal, 862, e únicamente 25 ou 23, depende do ano, é as únicas praias que utiliza para a súa nidificación. O número de parellas son 80 aproximadamente, tamén pode variar dun ano a outro, pero anda en esos números, 80 parellas nidificantes en toda a comunidade. Vedes que o número é moi escaso e preocupante, non? Que siga descendendo. Esta é a zona da que vamos a falar hoxe. Este é o Barbanza, claro está, é aquí onde se sitúa o Parque Natural de Corrubedo, no extremo suroeste, non? Por que eleximos esta zona? Pois esta é unha das razóns tamén. O Barbanza atesora casi a mitade da poboación galega da Villa das Dunas. Están criando entre 35 e 45 parellas. Por iso é fundamental incidir en esta comarca, non? Para que xa que o núcleo duro de Villaras de Galicia. Estas son todas as praias nas que traballamos, a parte do Parque de Corrubedo, pois estuvemos en 13 praias en xeral, de 5 concellos distintos, non? Desde Noia, Porto Rosón, Boiro, A Pobra e Ribeira, por suposto. Bueno, pois esta escasez, esta poboación tan menguada, pois fixo que se incluíra no catálogo galego de especies ameazadas, na categoría de vulnerable, e no 2014 pois, a Xunta aproba o seu plan de conservación. Bueno, vouvos explicar un pouco cales son as súas amenazas. Un pouco por saber como se chega a unha población tan escasa, pois debemos saber a que peligros se enfrenta. Puxen esta foto porque é bastante reveladora, non? Pois vedes aí a dous, aquí hai un poliño e aquí hai outro, pois correteando no medio da xente, non? Isto nos indica pois o lugar onde crían. Crían en praias ben conservadas ou medianamente ben conservadas, que todavía conserven un cordón dunar. Corrubedo é un exemplo claro de todo isto, pero vale tamén pequenas dunas, non? Incluso dunas un pouco máis menos naturales. A duna é moi importante para eles porque a utilizan como refugio, como zona de alimentación, levan aos seus poliños a sombrearse nos momentos de máximo calor, incluso tamén nos momentos de frío e de vento, que se refuxian nas dunas, non? Ou cando hai unha afluencia moi grande de xente nas praias. Sin embargo, o niño non só estar situado nas dunas, a maior parte dos casos, de feito, os niños están nas praias, na zona de areal, onde ocupamos nos coas toallas. Entonces, ese xa nos indica tamén outra das problemáticas ou dos conflitos que pode ter esta gente, non? Bueno, vou vos poñer rapidamente así un pouco as ameazas ás que se enfrenta. De forma xenérica, pois vemos que xa desde os anos metade do século XX a poboación mundial se foi achegando ás nosas costas. O turismo en España pois foise incentivando de forma importante e fixo que as urbanizacións costeiras
proliferaran por todos lados, co conseguinte destrucción de hábitats dunares, dunares costeros. Asociado a todo isto, pois ven esa presión humana importantísima, que as playas se masifican de xente, e isto provoca pois, moito estrés e moitos problemas na incubación destas aves. Esta é unha foto dunha praia nosa, de feito, concretamente, unha foto da praia da Lanzada, no mes de Lanzada, que está aí no Concello do Grove e Sanxenxo, unha praia no mes de xullo. Aquí crían as píllaras e imaginadevos os malabares que teñen que facer estas aves para poder compaxinar con toda esta masificación. Outra amenaza importante son as máquinas limpadoras de praias, as cribadoras da area. Non en todas as praias están utilizando, pero sí en moitas delas. En Corrubedo, por suposto, dentro do parque non se utilizan, pero no Barbanza pois ainda hai en 2 praias que se están usando. Por qué? Por que son malas? Bueno, aparte de que están destrozando un ecosistema costeiro, ¿no? Porque están non só compactando a area, sino que están eliminando restos naturais da praia. Para esta especie en concreto, pois, vos decía ao principio, eles utilizan o seu camuflaxe como medida defensiva. Cando identifican un peligro, o que fan é quedarse os poliños, quedanse quietos, no chan, acochados, e confiando no seu mimetismo. Bueno, pois un tractor deste tipo, unha cribadora, o único que faría sería directamente pasarlles por encima e listo. Ademais desto, as cribadoras o que fan é retirar as algas das praias. As algas non é que as pillaras se alimenten de algas, pero sí que se alimentan dos microorganismos, de insectos e de pequenos crustáceos que viven nas algas. Pulgas de mar, un alimento típico das pillaras que van a buscar aí nas liñas de algas. Ademais, tamén lle sirve de camuflaxe ou de escondite, no momento en que hai presión por parte de depredadores. Poñemos aquí unha foto do que é o interior do depósito das cribadoras, unha foto feita dunha cribadora, concretamente nunha destas praias, e vedes, simplemente para que vexades, que a maior parte do material que leva esta máquina non é basura, E aí vedes infinidade de conchas, vedes paus, vedes incluso algunhas plantas dunares, se ven algas. E, bueno, pois sí, é verdad que se ve un cordel aí verde, se ve un sedal ali na esquina, e pouco máis. A maior parte dos residuos que levan estas máquinas non é basura. É material que forma parte do noso ecosistema costeiro. Ao final, o único que será é unha playa maltratada, unha playa completamente artificial, é unha playa sin vida. Isto non é o que temos que promover para conservar os nosos ecosistemas costeiros. E, de feito, a pillara vese moi perxudicada por isto, porque non só o que vos decía de posibles atropellos, sino porque realmente se está quitando a fonte de alimento. Unha cousa que sempre repetimos e sempre vou insistir en elo, que as algas non son basuras. É unha actividade que debemos seguir insistindo aos nosos gobernantes, que cambien ese xeito de limpar. Forman parte do noso ecosistema costeiro e debemos mantelas aí. E non só pensando nas pillaras, sino no resto da fauna e do propio ecosistema. Bueno, unha amenaza moi importante, da que me vou a parar tamén un poquinho, son os animais domésticos. Hai gatos patrullando por algunhas dunas. No parque de Corrubedo é certo que nunca topamos ningún, pero en outras dunas sí, de casas que hai próximas, e ao final os felinos son os grandes cazadores de aves, de reptiles. Tamén hai actividades con animais domésticos como os típicos paseos a cabalo. Isto todavía se sigue vendo en algunhas zonas, e ese pisoteo sigue sendo moi perxudicial para as pillaras. E a amenaza máis importante respecto a animais domésticos e en xeral, a día de hoxe estamos vendo que vai ser os cans que se levan as praias. Por qué? Por que os cans son tan dañinos para as pillaras e outras aves costeiras? Inda que a foto é moi idílica, temos aí uns cans aí disfrutando na praia, fan un dano importantísimo para especies silvestres.
En todas as visitas que fixemos ás praias do Barbanza, en todas, que foron casi 100 nesta tempada, topamos cans nas praias, incluso dentro do Parque Natural de Corrubedo. E iso que é unha zona onde hai unha maior vixiancia e bueno, se controla un pouco mellor, pero ainda así se topou algún can e encima solto. Só haber cartelería, bueno, só haber vixiancia, pero sempre se colan por algún sitio. Por que son tan dañinos os cans? Bueno, se topan os ovos poden depredalos. Quizás non sea o maior problema, pero poden romper ovos, poden depredar en poliños, matar poliños. Vos decía que o camuflaxe é o seu método de defensa, pero para un can que utiliza o olfato como sentido prioritario, pois non ten ni moito que facer, non o seu camuflaxe. E unha cousa moi importante que a xente a veces non é consciente desto, causan un estrés grande. Isto o que provoca abandono de niños. Vos invito a que vos busquedes nas redes, fai pouco se publicou unha investigación en Valencia sobre a afección dos cans nas praias e coas píllaras, que fala moi ben de todas estas cousas. Resulta que as píllaras ven pasar a un humano a certa distancia e, bueno, se poñen en alerta, pero non fuxen. Sin embargo, ven a un can e sí, porque o can o están identificando como un depredador. E, entonces, inda que o can pensemos que vaya ao noso lado, vaya arrimado ás nosas pernas e non corra por toda a playa, que na maior parte dos casos non é así, pois ese estrés que está xerando nas píllaras provoca abandono de niños, non? A pillara non considera seguro esa praia e directamente decide non criar ese ano ou abandonar esa praia. E ao final acantonándose en praias menos óptimas para a súa reproducción e, polo tanto, con peores resultados de cría final. É certo que en todas estas praias onde cría as píllaras está prohibido levar cans. Bueno, e en todas as playas ao largo do verán está prohibido levar cans, excepto nas praias caninas, pero tamén se pon cartelería. Tamén hai que decir que a veces escasea un pouco certa cartelería, pero eu insisto, cada dono de can debe ser responsable e saber a onde pode levar ou sacar o seu can a pasear ou non. Tamén é verdad que moitas veces a cartelería se destruye, non é de agrado de algunha xente que lle proíban levar cans e pensan que simplemente rompendo carteles se vai solucionar. A veces non queda outra que directamente tirar de autoridades, non? E sacar da praia escoltados a algúns dos gamberros reincidentes, como era este caso, non? Unha persona que se había informado varias veces. Insisto que no tema dos cans moito porque é unha actividade que vemos que vai a maiores, que cada vez se ven máis praias e, ademais, se considera como que os cans teñen máis dereitos que ningún outro animal. Non sei por qué, pero ao menos moitos donos dos cans pensan que o seu animal ten máis dereitos que un animal silvestre como pode ser a píllara. E non lles importa que co divertimento de un animal doméstico estemos causando unha posible extinción de unha especie silvestre. Ese é un plantexamento que eu non acabo de entender, non? Un pouco ese egoísmo de por que o meu animal ten máis dereitos que os outros animais silvestres. Bueno, e as praias, isto xa é unha cousa un pouco máis difusa, pero tamén que está en aumento, pois cada vez se utilizan para máis actividades, sea o que sea, se xan festas, esta é unha festa da Dorna, que a veces as festas se fan en nos lugares axeitados non teñen máis incidencia, pero, bueno, aquí vedes ocupando a parte da duna, con toldos, a xente tumbada na duna, fanse fogueiras, concertos, actividades deportivas, bueno, infinidade de actividades que supoño que sabedes de sobra que cada día máis as praias vamos a facer un consumo de praia máis que un disfrute dun ecosistema natural. Estamos consumindo praia directamente. En temas deportivos, bueno, a maior parte dos deportes non lle soen afectar se se respetan as distancias cos niños, pero este deporte en concreto, o kitesurf, sí que lle está afectando. De feito, no propio plan se regulan os seus usos.
Por que lle afecta? Pois, porque pensaredes que ao final é un deporte que se fai no mar, non? Pero é certo que cando antes de entrar no mar, pois as velas se estenden na propia área da praia, e cando están saindo de cara ao mar, cando están próximos á liña costeira, pois esa vela está proxectando unha gran sombra sobre a praia, sobre a duna, e as píllaras están identificando tamén como un posible depredador aéreo e acaba por xerarlle o que falábamos antes do stand. Bueno, Gustavo? teño algún problema co micro? No, de conexión, de conexión. A ver ahora, escoitaseme mellor? Se non te importas, apaga o vídeo e así sale mellor o sonido. Sí, a ver. Tens que volver a compartir a presentación. Vale, vese? Sí, pero todavía non a pantalla completa. Vale, ahora? No, todavía no. Ahora supoño que sí, non? Sí, vese, pero non a pantalla completa. Sí. Vale. Agora. Ahora sí. Vale. Pois nada, continúo. A sumarlle, ou debemos sumarlle a todas estas ameazas que vos decía antes, non, relacionadas sobre todo co ser humano, non, amenazas antrópicas, vamos agora a, como non pode ser de outra forma, pois tamén teñen os seus inimigos naturais, de corvos hasta pequenas rapaces que capturan tamén aves, raposos, bueno, calquer outro animal que poidan alimentarse de aves, non? O lagarto celado, pois non tanto das aves, pero si pilla un niño, pois pode depredar algún ovo. E por último, vou poñer unha amenaza pois que cada ano se vai notando a maiores, que ten que ver co cambio climático e coa climatoloxía moi desfavorable pois fora das temporadas habituais dos temporales que ocurrían sempre, pois cada vez máis existen eventos destos de mareas moi altas, con oleaxe moi potente, en pleno período reproductor da píllara, polo que estánse perdendo nidos que están levando as mareas estas fuertes dos temporais. Ou incluso mortandade de poliños cando son moi pequenos polo frío de esos temporales en período reproductor. Bueno, e vendo toda esta problemática, que a resumín non é toda, pero, bueno, quizás a máis importante, vamos a ver agora, entonces, en que se fai, non? Que facemos ou cales son as medidas de conservación para isto que se están aplicando. Unha delas é esta, o primeiro que se fai unha vez que se detecta un niño é facerlle unha protección con unha especie de gallola que tapa polos lados e por arriba. Isto protexe dos depredadores, o niño queda aí centrado, queda no medio, vedes aí 3 oviños no medio, e a píllara pois, queda protexida. Pensade que a través desta malla de alambre as píllaras poden entrar e salir perfectamente, non se está enxaulando as píllaras, simplemente se está protexendo de depredadores que vos falaba antes. Por fora dese xaulón se habilita con tamén un balizado perimetral, simplemente uns postes e unha corda ou un alambre, e se señaliza con un pequeno cartel onde se explica pois, as medidas que se están conservando e que se respeten as distancias, non se salten esos valores. Bueno, ao longo do período de incubación isto está funcionando ben,
queda protegido de depredadores, pero que ocurre cando nacen os poliños, non? Este é un poliño recén nacido, ainda non se secou do todo, en canto se sequen, pois empezan a moverse e, sobre todo, os pais os levan fora do niño. Son esta especie unha especie nidífuga. Por lo tanto, os pais van a collerse aos seus poliños, vanos a levar fora do niño e enseñalos a alimentarse pois, nesa liña de marea que vos contaba ao principio ou leválos para a duna. Pero non volverán a ese xaulón. Iso é importante sabelo porque asociado a isto veñen uns novos peligros. Estos son 2 poliños de uns días que xa están correteando pola praia co seu pai en busca de comida ou de refugio. Pensade que os polos tardan en desarrollar as plumas de voo 30 días, ao principio vos lo comentaba. Durante esos 30 días, durante ese mes aproximadamente, son moi vulnerables, porque o seu método defensivo únicamente vai ser ese mimetismo que teñen, non? O quedarse quietos e intentar pasar desapercibidos. Que facemos? Que facemos? Pois, bueno, decir que estas medidas de conservación respecto a balizados aquí, abalizados e xaulóns, dentro do Barbanza están implementando os axentes e vixiantes da Consellería de Medio Ambiente. Esta parte non a facemos nós únicamente notificaríamos en caso de topar un niño para que veñan a protexer. Unha vez que nacen os poliños, pois, e aquí sí que implementamos nos moito traballo de vixianza e custodia, a distancia, vede sempre que con medios ópticos para non estar estresando tamén nos cos métodos de conservación. Informamos a 1000 e unha persona que poida infringir algunha normativa, como a dos cans, por exemplo, ou saltar eses balizados, en algúns casos, por facer unha foto, pois tamén nos saltan. E traballamos moito en información e en formación a xente que traballa nas praias, non? Este é pois, cando xa son praias onde non traballan as máquinas cribadoras, pois os concellos pois poden poñer persoal de limpeza manual e tamén se conta con eles a hora de explicarlle e a hora de que colaboren tamén con nos pois, no momento en que poidan ver eles algunha infracción. Cos personal de socorrismo das praias facemos o mesmo. Eles están moitas horas nas praias, por lo tanto é importante tratar de telos no equipo, non? Para que axuden tamén avisando de posibles infraccións. Damos infinidade de pequenas charlas e microconferencias a xente que se arrima ás praias. Facemos xornadas de divulgación que son moi útiles porque coa mesma xente que está ali tomando o sol ou bañándose na praia, pois lle poñemos telescopios e desde medio kilómetro de distancia poden ver esos poliños e poden disfrutar deles e podemos facer equipo con eles, porque ao final vamos a conseguir que teñamos a propia sociedade, o propio usuario da playa como vixiante, non, de posibles infraccións. E vos digo que funciona moi ben. A xente non se imagina esta riqueza que teñen na súa praia que van únicamente pensando no sol e no mar e de repente se atopan con unha riqueza natural increíble, non? Facemos o mesmo con escolares, con campamentos de verán. Fora da temporada de reproducción, pois aproveitamos para facer actividades xa de conservación do propio ecosistema, non? Pois eliminando residuos de basuras ou de especies exóticas invasoras. E tamén levamos as pillaras ás aulas. Isto tamén é fundamental, non? A conservación do futuro vai depender de toda esta xeración. Recorremos colexios por todo Barbanza. Son nenos que, ademais de ser usuarios das praias, tamén son os habitantes do territorio, non? Son os que coñecen a zona. Por lo tanto, tamén saben quen son os que, ao final, levan esos cans ás praias ou os que poden incidir negativamente na conservación desta especie. Nós sempre o falamos en plan positivo, queremos que eles sintan donos desas píllaras e que consigan, a través do cariño, conservalas, non? E, bueno, como estamos na época precisamente da información, pois, por suposto, que o levamos a través de redes sociais, foros, ponencias, congresos, prensa, e tratamos de levar as pillaras a todos os lugares que podemos e que nos
nos invitan. Incluso a televisión, tuvemos a oportunidade fai varios anos, isto non foi no Barbanza, foi no Salnés, pero que a través de varios documentales, un Escarabajo Verde e outro da Aventura do Saber, pois viñeron a gravar as píllaras na lanzada. Algún programa de televisión así xa como máis divulgativo, pero bueno, tamén se acercaron. Bueno, o dito, canto máis se dé a coñecer a especie, por suposto que máis papeletas tendrá para poder ser salvada, non? E unha labor importante tamén é a labor de despachos, que non somos os únicos que estamos traballando coas píllaras, entonces temos que coordinarnos entre outras ONGs, entre Xunta de Galicia, por suposto, que é a que ten competencias en estas especies, concellos, investigadores da propia Universidade de Santiago, etc. Tratamos de traballar en equipo para coordinarnos en toda a Galicia. E xa por rematar, e por concluir, e deixarvos un pouco a voz aos que estades aí detrás, decir que a píllara é unha gran riqueza do noso patrimonio natural, non podemos permitirnos perder unha especie máis, que ademais é un bioindicador da boa saúde das nosas praias, e isto temos que saber tamén dalo a conocer. E que con sinxelas actuacións, sabedes que non son grandes cousas, se poden ir conseguindo pequenos pasos na conservación das especies. A gran duna de Corrubedo está formada por pequenos grans de area, eso sabemos todos. E que ao final está en todos nós, en todas as nosas mans, conseguir salvar a estas especies. Eu sempre digo que as administracións teñen un papel fundamental, teñen unha responsabilidade fundamental, pero tamén a sociedade tense que implicar en conservar. E, sobre todo, en espacios tan humanizados, na que todos asistimos, todos vamos ás praias. Toda a sociedade ten que axudar e toda a sociedade ten que reclamar ás nosas administracións que estas cousas se conserven. A sociedade ten que exixir que isto se conserve. Bueno, conteivos o que facemos nós, lanzo esta pregunta para todos vos. Que podedes facer? Cada un, na medida do posible, seguro que pode facer algo. Bueno, é unha pregunta retórica, non pido que me contestedes, pero sí para que reflexionedes. Sin máis, se me queredes facer alguna pregunta, pois adiante. Moitas gracias, Gustavo. Si queres xa podes activar o vídeo. Temos unha pregunta, Cristina Pardo. Cristina, por favor, conéctate. Hola, non sei se me escoitades. Sí. Hola. Hola, Gustavo, grazas pola tua presentación. Un pouco, eu o que, bueno, máis que unha pregunta, unha suxerencia, porque eu cando o ano pasado fun á praia de Carnota, que tamén ten eses sistemas dunares, non tan chamativos como Corrubedo, efectivamente, pero sí que ten dunas. Eu, claro, encontreime na praia que cando vas a entrar nela había un cartel de, sí, aquí hai a presenza da pillara das dunas, pero nada máis. Quero dicir, que moita xente, a lo mellor, sí que non sabe, digamos, a sensibilidade que ten esta especie ou a problemática sí que ten, porque, claro, nos cartéis se só aparece, por exemplo, hai a pillara das dunas, pois claro, non sabemos a xente de a pé en xeral que pasa con ela. Por exemplo, agora que dixeches, bueno, ese mimetismo que teñen pois para estar entre nós na area durante ese tempo que aínda non teñen as as, durante ese mes que non poden voar, todo iso. Non sei se hai algunha maneira de que chegue a toda a poboación para que así máis ben non digamos, bueno, pois está prohibido facer isto porque está ave, pero máis explicando por qué, como o caso dos cans, porque moitas veces, tamén o comentaba aquí unha persoa no chat, que claro, moitas veces dinche, sí, non podes levar cans porque penses que a outra xente lle vai molestar, pero a lo mellor non sabes que por culpa dunha especie que está aí, pero máis ben a razón do porqué. Non sei se fan falla máis métodos de sensibilización ou os cartéis
pois faille falta darlle unha volta, porque claro, moitas veces non sabes, claro, a presencia desa especie, pois, bueno, non sabemos se tan coñecida como outras, por exemplo, o corvo amarillo cristado, o cormorán, porque ese sí que a xente máis a coñece, dis, bueno, pois está aquí e xa sabes, bueno, pois non podo facer isto, ou a presencia desa especie é moi importante. Quizás a pillada das dunas é máis descoñecida, ese tema dos ovos, bueno, eso, era un pouco unha reflexión, non sei se vades facer outro tipo de campañas no que se incida máis nos perigos en si, non só da presencia, senón un pouco a traducción ao público do que pasa con esa especie. Era iso, graciñas. Sí, gracias, Cristina. Mira, vamos a ver, sí, a cartelería sempre se pode facer máis, de feito, foi o primeiro que dixo, non? Que o tema da conservación ten unha pata fundamental é a divulgación, non? O coñecemento da sociedade de todo isto. A cartelería en todas as praias están feitas por as administracións. Normalmente, ainda que hai cartelería de concellos, a maior parte relacionada coa píllara que depende da Consellería de Medio Ambiente, non? Da Xunta de Galicia. Que hai poucos carteles e incluso a veces mal colocados, o sea, non no sitio adecuado. Sí, é verdade. Pero non podemos botarlle únicamente a culpa aos carteles. E digo isto porque levamos moitos anos traballando coa píllara, puxenvos algunha foto de que a veces hai carteles e simplemente se destruen porque a xente, e cando digo a xente, digo un grupo reducido de xente. En xeral, cando falas cos donos dos cans, pois reaccionan ben, bueno, pois pode haber unha falta de coñecemento e marchan da praia directamente. Pero tamén te topas con un grupo de perros, que digo eu, que simplemente pues, lles da igual, e lles dá igual que lle des a información, lle dá igual que lle poñas carteles, lle dá igual calquer cousa. Xente que considera que aquela é a súa praia, que o seu can pues, ten todos os dereitos do mundo, que lle dá igual a supervivencia dunha especie de concreto. Por aí van quizás ao problema, non? A xente que non respeta as normas. E aí é onde hai que incidir máis por parte da vixiancia en canto a sancionar. Eu, mira, sempre fui unha persoa que estuve en contra das sancións, pero duns anos a esta parte teño moi claro que se non se lle vai ao bolsillo a algunhas persoas non se solucionará este problema. A maiores de todo isto, é certo que habría que zonificar mellor pois, as praias ou habría que traballar máis en conxunto entre concellos e Xunta de Galicia, non? Para que a vixiancia das pillaras non este solo en mans de axentes, que ao final son poucos os que hai no campo, e que poida participar máis persoas non? De todo isto. Pero, bueno, insisto un pouco no principio. É certo que a educación ambiental e a cartelería forma parte desa educación pasiva e importantísima tamén. Se debe fomentar. E por decir unha cousa máis, tamén que sepamos que cada persona que ten un can ten que ser e ten que preocuparse de averiguar se a esa praia pode leválo ou non, non podemos eludir esa responsabilidade como propietario de un can. Temos que saber ou preocuparnos de saber se ese can se pode levar a esa praia ou non, se en esa praia está autorizado ou non o levar cans. Porque xa digo, moitas veces non é só a píllara, é que está prohibido levar can, punto, e hai que respetar as normativas, non queda outra. Excepto nas praias caninas, que para eso existe. Pensade que os cans non son animales acuáticos. Para ser felices non necesitan do ecosistema costeiro. Non necesitan ir á praia para ser feliz un can. Podemos tratalo ben e ser feliz igual e pois en outras zonas, non? En un parque, en donde sea, donde non afecten a outros animales. A praia non é un espacio natural que usamos os humanos, pero que non debemos destruílos, non? Co noso uso. Moitas grazas, Gustavo. Temos outra pregunta. Ana Fernández, por favor, se te podes activar. Sí, hola, bons días.
Escoitadesme? Sí, sí, te escoitamos. Sí. Pois a miña pregunta respecto, bueno, a presentación, creo que non estaban sinaladas poboacións na zona de Ferrolterra. Quería saber se non tiñades constancia da súa presenza, xa que de feito hai diversos artigos tamén da Xunta acerca da súa presenza en varios areais, como a Frouxeira, o Sanxurxo, Esmelle. De feito, creo recordar algún sinal, non sei se na praia de Pantín, aínda que podo confundirme co lugar, pero creo que sí que era en Pantín. Sí, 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 no, temos constancia, por suposto. No, os puntos aqueles vermellos eran puntos moi grandes que non estaban representando con exactitud as praias, pero sí, sí, somos coñecedores de que en Ferrolterra temos pilleras. Vale, pois moitas grazas. Temos outra pregunta de Iria Suárez. Iria, por favor, se te podes activar. Hola. Sí, eu quería preguntar sobre as medidas de conservación, sobre quen as está a facer, se entendín ben, cando se detecta o niño, se fai este enmallado perimetral, este vallado e a balización e a sinalización, son os axentes medioambientais da Xunta. Pero a vixilancia e custodia dos niños creo que é SEO Verlae. Entón, a miña pregunta era que como organizaban esta vigilancia, se a través de voluntariados ou a través dun programa pois formativo, con estudiantes, como era? Sí, a ver, non somos SEO Verlae os únicos que traballamos coa píllara, nin moito menos. A ver, en Galicia temos formado un grupo de traballo sobre a píllara, onde hai outras ONGs que colaboran, onde está a administración, onde están investigadores da Universidade de Santiago, que tamén fan unha labor moi importante a hora de recorrer e localizar niños, e tamén, por suposto, organismos que teñen competencia, Xunta, vixiantes, etc. E quen fai cada cousa? Pois, bueno, depende. Nós en este proxecto en concreto facemos isto. Por exemplo, no proxecto que levamos nas praias do Salnés, pois tamén colaboramos no balizamento dos niños, marcaxe de polos, bueno, facemos máis cousas todavía, non? Por suposto que a parte importante é que a propia administración este no campo, este no terreo, non só con normativa, como é a aprobación dese plan, sino que ademais estén aí no campo. Entonces, eles si o fan, os axentes e os vixiantes solen estar no campo, pero como pasa sempre, pois os recursos son mínimos, entonces hai pouca xente destinada a estas labores e ao final pois non dan feito a hora de cubrir playas. Pensade que son moitos kilómetros de playas a recorrer. E non é un período corto. Nós empezamos a recorrer playas, a patear playas de arriba a baixo para a localización de parellas de niños xa a finales de febreiro, principios de marzo. Depende como veña a climatoloxía. E chega o mes de agosto e ainda estás pateando playas. Son moitos kilómetros recorridos. Polo tanto, canto máis axuda posible, mellor. Nós facemos moito traballo con voluntariado, como ONGs e outras ONGs traballamos moito con voluntariado, pois agora de esa maneira de localizar niños ou de... Non, localizar niños é unha labor un poquinho máis complexa, non? Porque hai que conocer un pouco máis a especie, pero as vixiancias sí que se poden facer con voluntariado bastante de forma sencilla, non? E aí é onde traballamos en conxunto. A labor fundamental de conservación depende da administración, certo, pero se as ONGs non tiramos un pouco do carro, seguramente isto ou che queda alguna dúda. No, gracias. Non se escoitou moi ben o final, pero entendino ben. Gracias. Repito, se queres, ou non sei se me escoita agora. Ahora sí. Sí. A ver, decía que a labor de todas as ONGs, ao final, é tamén tirar e incidir en que as administracións se impliquen e, sobre todo, destinen recursos, porque moitas veces o personal que está no campo, non? Me refiro a xentes e vixiantes, están moi concienciados e teñen moitas ganas de traballar, pero ou lles falta formación ou simplemente faltan recursos, non? Entonces, as ONGs non só servimos de apoio, sino que, ademais, temos que servir de estímulo e de empuxe para que a administración se actúe, non?
e a propia sociedade debería estar demandando eso tamén, non só ONGs. Moitas gracias, Gustavo. Non temos máis preguntas, así que simplemente darvos as gracias aos participantes. Moitas gracias, Gustavo, moitas gracias, Xoán Fontaíña. E Carmen, non sei se queres dicir algo máis. Nada, simplemente agradecer aos poñentes, a Gustavo e a Xoán Fontaíña pola charla, como, bueno, tamén agradecemento de parte do director do CEDA, Carlos Vales, que xa tuvo que marchar, pero simplemente, bueno, constatar que aínda queda, polo que vexo, moito descoñecemento, queda moito traballo por facer para intentar conservar pues, todos estes espacios e especies, e, bueno, e a todos os participantes, moitas gracias por acompañarnos tanto onte como hoxe e comentarvos que seguramente xa o luns vos enviaremos os certificados de asistencia e tamén a grabación das xornadas. Vale, pois nada máis, moitas gracias. Ata logo. Chao. Gracias a vos, hasta logo.